nunha celebración como a que está celebrando a cidade da Coruña dedicada ao gran pintor Picasso, non podía faltar o encontro con Emilia Pardo Bazán. Os xenios, ao fin e ao cabo, se comprenden e se atopan. A prova da importancia de Pardo Bazán no contexto de Picasso é a prova da modernidade que ten esta muller. Para ver Coruña, para ver Marinela, na época en que Picasso viviu aquí, hai que ler a Pardo Bazán. E o vínculo se establece desde moitísimos aspectos, desde amizades comuns, hasta o Novo Teatro Crítico, unha revista na que Pardo Bazán escribe, publica, vende e dirixe, na que Picasso tamén quiso participar, e como non puido participar, escribiu el. Azul e Blanco, a primeira revista de Picasso, deriva del Novo Teatro Crítico de Pardo Bazán. Emilia Pardo Bazán é unha pintora con palabras, é unha gran escritora universal, e este xenio da arte universal, Pablo Picasso, coincidiu con ela, nesta cidade a que ela lle deu nome, Marinela. Intentamos refacer o espírito social desta cidade, unha cidade poblada por xentes innovadoras, por xentes que apostaron pola modernidade e xentes que foron capaces de construir esta cidade que hoxe nos honra.